Manifesto 8 de marzo de 2021. A pandemia fíxonos ver con total claridade que o coidado está no centro da vida e da organización social. As mulleres están na primeira liña de resposta, pero lonxe de ser recompensadas por iso, sofren as consecuencias da desvalorización das funcións e das tarefas do coidado. O 84% do persoal de enfermería son mulleres. Médicas, enfermeiras, auxiliares de enfermería e de xeriatría estiveron en contacto directo coas persoas afectadas polo virus, arriscando a súa saúde e a dos seus familiares en duras xornadas. O rol de coidadoras, asignado case en exclusiva ás mulleres, fai que teñan unha presenza abafantemente desigual nos traballos esenciais. Representan o 84% dos supermercados, o 93% do persoal de limpeza, o 72% do persoal de farmacia. As primeiras avaliacións socioeconómicas mostran que as mulleres van ter unha maior perda de ingresos e emprego, así como un aumento da precariedade. 8 de cada 10 hogares formados por unha persoa adulta con menores a cargo están encabezados por mulleres. Como efecto do confinamento, moitas destas mulleres quedaron sen emprego, sen posibilidade de buscalo ou tiveron que renunciar a él para atender a familia. As mulleres realizan máis de 3/4 partes do traballo de coidado non remunerado e son a inmensa maioría das coidadoras a cargo de familiares dependentes. Unha das consecuencias máis terribles do confinamento foi o aumento do número de episodios de violencia machista, sexual, física ou psicolóxica dentro do fogar. As mulleres en prostitución son un colectivo especialmente vulnerable e invisible, obligadas a realizar prácticas que poñen en perigo a súa vida. Os sectores do comercio, turismo, hostalería e os servizos, que contan con unha importante presencia de mulleres, son os máis prexudicados nesta crise. A OIT prognostica que a porcentaxe de mulleres que perderán o seu emprego será moito maior que a dos homes. Ademais, terán moito máis difícil recuperalo. Neste 8 de marzo, o Ateneo Atlántico homenaxea as mulleres traballadoras que ao longo desta pandemia estiveron e están na primeira liña, e a todas as que sofren e sufrirán as súas devastadoras consecuencias. Denuncia que ignorar o impacto de xénero nas consecuencias económicas e sociais agravará as desigualdades e reivindica a igualdade de xénero porque enfocar as políticas cara ao cuidado é esencial para enfrontar a pandemia e construir un futuro máis xusto. Versos do poema En min e en todas, de Olga Novo, do poemario Felicidade, en lembranza do escrito por Rosalía, titulado tamén En min e en todos. Cos vosos fillos metidos no ferrado, coas vosas criaturas en riba dunha mula, cos vosos bebés nunha caixa de cartón, coas vosas crías ao lado da lareira. Nalgún poema pasei frío e pasei fame, rompinse eu coas maus para ir lavar a laga, con aquel xabón que non facía escuma, fabricado con pingües ou cáustica, e unha gota sutil de amor.